a Xunta presenta ante o Ministerio de Fomento novidades en canto aos prezos da autoestrada. O Goberno galego propón a concesionaria da AP9, a Audasa, que non haxa subas extraordinarias e que se fagan descontos do 25% nas viaxes de ida e volta no mesmo día. Calquera cambio será benvido para os usuarios que consideran excesivo o gasto por circular por este tipo de vía. Yo estudio aquí en Santiago, estoy haciendo magisterio y soy de O Rosal, de Baixo Miño. Claro, se teño que vir todas as semanas de alá co coche, pois a verdade é que os prezos das peaxes son bastante elevados. Son case, a viaxe do Rosal Santiago son cerca de 18 euros, creo. Creo que sí. Normalmente uso o transporte público. O tramo, por exemplo, hasta Lalín, é un dos máis caros, e bueno, cando faz a Vigo, por exemplo, tamén se chega de abondo. 30 euros ata Vigo, creo que son, nos saímos un pouco antes, pero bueno, ida e volta, non son los sueldos tan altos. E aínda pros que non son usuarios habituais da autoestrada, chega con pasar de vez en cando para quedar escaldado. Para mí sí son bastante caras, sí. Moi caras. No, pero o meu fillo sí. Os meus fillos andan bastante, sí. E que pensan? Que son caras, porque paga o papá, sabes? Andan con a tarjetita e tal, paga o papá, pero o papá sabe o que vale, sí. Non sei o que van a facer. Algo terán que facer, porque isto xa hai que ir pola carretera nacional, non? Non vou moito polos peaxes, pero sí, que son caros. Non fai moito que fun a Vigo, unha barbaridade. Pareceme exaxerado. Quedo escaldado, é moito ademais.